Apareceu un cadáver flotando na praia de Barraña, en Boiro. Uns piragüistas atoparon o corpo sen vida do home de 73 anos, que fora visto previamente bañándose no lugar. Non foi a única indisposición na comarca. Esta mañá unha muller tivo que ser evacuada da praia de Coira, en Portosín, ao aparecer tamén flotando na auga. Tráxico suceso na praia de Barraña. O cadáver dun veciño boirense apareceu flotando nas inmediacións do club de piragüismo arredor das 7:30 da tarde de onte. Foron os propios piragüistas quenes avistaron o corpo, dando de seguido aviso ao 112 Galicia. Un dos efectivos de Protección Civil recuperou o corpo do home xa falecido a bordo dunha Zodiac do club de piragüismo. O morto é un coñecido veciño da parroquia de Cures que previamente fora visto nadando na zona. As primeiras hipóteses apuntan a que puido sofrer unha indisposición na auga xa que estaba recibindo un tratamento por unha doencia cardíaca. O corpo sen vida foi trasladado ao Instituto Anatómico Forense para practicarlle autopsia e poder devolverlo á familia. Non foi o único episodio de indisposición nas praias do Barbanza. Esta mañá unha muller tivo que ser evacuada en estado moi grave de Portosín. Unha parella deu a voz de alarma ao vela flotando boca abaixo a 20 metros da beira. O home acodeu rapidamente ao seu rescate, dándolle a volta para que puidera respirar e vendo que a súa pel xa tiña cor amoratado. A muller tivo que ser trasladada ao Hospital Clínico de Santiago no helicóptero medicalizado do 061, entubada e en estado moi grave. A afectada de 79 anos é veciña de Santiago e atopábase no lugar en compañía da súa parella. Polo momento descoñécense as causas do sucedido, xa que levaba postas as chanclas cando a sacaron da auga. Non se descarta que sufrira un desvaemento cando estaba andando pola beira do mar.